momento non é posible. Onde fostes? Que fixestes ali? Ver as dunas e os campos e os animais. Ver os patos. Como pasastes? Moi ben, porque vimos o mar, o sistema de Maumolín. Que foi o que máis gustou? O ecosistema. Atrás. O cambio. Os patos cando voaban. Os perros. Moi ben. A última excursión foi a Santiago, realizada polos rapaces de quinto e sexto. Desta vez, Pablo, Kelvin e Guller fixeron unha visita a este curso. Estamos con los nenos de sexto B. De sexto A. Y vamos a hacerle una entrevista de Santiago de Compostela. ¿Qué os gustó más? Por la visitamos la catedral. A catedral. En Galicia digital. ¿A qué hora fucheres? A las 9:05 de la mañana. ¿A qué hora viniste? A las 6:30. ¿Qué? A ver. ¿Lo pasaste bien? Sí. ¿Quieren añadir algo más? Que divertidas serían todas. Pois para case rematar, entramos na sección deportiva. Esmil, Víctor, Lois, Pablo, Abraham, Inés, Sara e Débora realizaron varias entrevistas. A primeira, a que lle fixeron a Andrés, o profesor de educación física, polos xogos populares. Dentro vídeos. Que xogos son os que hai? Xogos populares, queres dicir? Si, bueno, pois temos peóns, temos zancos, temos cordas, petanca, temos bolos, chapas de presincas, de Fórmula 1, brilé, temos o micado. De xogos populares temos as tabas, temos moitísimos xogos, e o mellor de todos que queremos seguir mercando e construyendo entre todos, entón, pois, para así poder disfrutar todos moito máis. Que o que máis te gusta do colexio? Bueno, pois o que máis gusta do colexio son as súas instalacións, ten un entorno moi bonito, entón eso nos permite facer moito tipo de actividades. Ademais, os nenos que teñen participan moi ben en todas elas, entonces eso fai disfrutar moito de estar aquí no cole con todos vos. E como se te ocurriu dos xogos populares? Pois é moi difícil. É unha actividade que eu facía noutro colexio no que traballei, entón, cando cheguei aquí, parecendo que era unha idea moi boa, e pouco a pouco, con toda a vosa colaboración, pois fomos introducindo pouco a pouco nas clases, e a partir de aí vos mesmos fuches o que dixeches: profe, queremos xogar nos recreos con todos estes xogos. Entonces, a partir de aí, gracias a vosa colaboración, pois empezamos a traballar un poquito con eles. E cal é o xogo que máis gusta aos nenos? O brilé. Brilé? Si, o brilé era un xogo que xa coñecíades todos vos, e aparte, bueno, pois como facemos liga, pois aí hai moita competitividade, e entón eso nos permite pasalo moi ben entre todos. Gracias. Que coñeces a Manolo Conserxe? Eu? Sí, claro. Pois Manolo oferte varias actividades deportivas. Ti vas algo? Eu, sí, a voleibol. Pero hai máis, xa verás no vídeo. Hola, aquí o vosso reportero favorito, outra vez Lois Rico Campo. Agora vamos a entrevistar a Manolo, que se encarga de moitos deportes, como xa sabedes, de actividades. A ver, dinos, un deles, o ping-pong. En que fas ti ali en ping-pong polas tardes? A ver, en principio, o que fago a miña labor é iniciar os nenos pequenos, os que queiran aprender un novo deporte, que é un deporte, pois un deporte para toda a vida, un deporte co que viaxas moito, un deporte que acaba gustándolle aos nenos e as nenas, e, bueno, eu que espero é que se divirtan e fagan amigos e o pasen ben facendo deporte. E cos nenos que xa saben máis de ping-pong, xa siguen indo? Si siguen indo, é un deporte que ao que les gusta engancha, e aparte, pois mira, os nenos e nenas que están agora mesmo, que xa non son alumnos do colexio, pero siguen competindo, porque nós formamos parte do Club Ferrol, e siguen competindo en campeonatos, en torneos e en ligas federadas, como pode ser o caso de Rubén García ou Noa Fernández, que, como sabedes, pois hai pouquiño ainda eran alumnos deste colexio. Que estén ahora mismo neste colexio? Deste colexio? Hombre, sí, pois
non é por nada, pero no teu caso pues, eres un exemplo, un claro exemplo. Ti, Víctor e Fernando. Van a moitos campeonatos os nenos de ping-pong? Pois sí, aparte dos campeonatos escolares, pois estamos indo tamén aos torneos do circuito galego e pois tamén a outro tipo de torneos amistosos, incluso a ver se preparamos un torneo agora no Nadal para que neste período vacacional pois non vos aburrades e sigades animándonos. Xa sabedes, o ano que ven, os que poidan, que intenten apuntarse rápido a ping-pong, porque pronto se van a agotar as plazas. Entre tanto, o AMPA oferta outras actividades extraescolares, como manualidades, pandeireta, batuca. Nesta ocasión van a entrevistar a Yoli, a presidenta do AMPA. Hola, estamos aquí coa presidenta do AMPA, vamos a entrevista. Que actividades ofertaron este ano? Pois manualidades, batuca, fútbol, gimnasia rítmica, multiocio para os máis pequeniños, pandereta, e me parece que non me queda nada máis. Cales las levaron a cabo? Esas todas. A que non se levou a cabo foi atletismo e teatro, que o ano pasado tivo moito éxito, pero este ano non se apuntaron os niños. En que actividades hai máis alumnos? Manualidades, a que máis? As que menos teñen son fútbol, gimnasia rítmica e nada máis. Todas as demais están completas. E gusta ser presidenta do AMPA? Sí, porque temos un equipo moi bon. Entre todos levamos isto adiante. En que consiste o teu traballo nesta presidenta? Pois eu vou as reunións da asociación de AMPAs, eu estou en contacto coa dirección do colexio para que todo funcione mellor, eso basicamente. Moitas gracias. Agora, nós imos recordar as novas do colexio deste trimestre. En primeiro lugar, temos os colgadores das bolsas da merenda que están colocados no patio cuberto para cando traes a merenda nunha bolsa de tea, que agora son moi boas para cuidar da natureza, deixala ali e non teñas que levar a la man todo o resto. Agora, como xa sabedes, temos 25 minutos de momento lector ou de tutoría. Temos que traer un libro da casa ou da biblioteca e neses 25 minutos, que son luns, martes e mércoles, ler. En cambio, os días de tutoría, que son xoves vernes, falamos sobre a convivencia ou o bo comportamento, entre outras cousas. Neste colexio, como xa sabedes, temos galiñas, galos e parrulos, que podedes visitar no recreo na zona do Horto Escolar. E sen máis, deixamos con nosa compañeira Sara no Cotén. Bos días a todos. Vamos ver as previsións do tempo para este Nadal. É así. Probablemente nos tellados do colexio non choverá, seguramente onde non choverá será dentro. Dentro irá bastante calor e por fora irá bastante frío. Recomendamos que as primeiras horas da mañá as galiñas anden con precaución porque se prevén unha gran xeada. Os que queiran pódense tirar polas nosas pendentes que estarán moi deslizantes. E os que queiran mollar o cu poden vir para os nosos bancos que seguramente estarán todos cheos de auga. Onde seguramente non choverá será no patio cuberto. De tarde de todos os